Os primordios da paisaxe onde se ubica este templo remótanse á era paleozoica, hai 400 millóns de anos no período Ordovícico. A contorna era moi diferente da actual. Predominan os mares cheos de vida, onde se orixinaron as rochas que construyen a igrexa de San Miguel de Montefurado. Naqueles tempos os conglomerados e as pedras de gran orixínanse principalmente pola sedimentación fluvial detrítica de tipo lacustre. O seu ambiente deposicional estivo suxeito ás torres de alta enerxía a favor de pendente que formaron lagos en zonas baixas. Os sedimentos que logo litificaron trátanse de gravas e cuarcitas, que foron cementadas grazas á abundante presenza de ferro disolto naquelas augas. Daí a característica cor vermella da rocha. Este proceso durou millóns de anos, cando se formaron depósitos sedimentarios pola disminución gradual do fluxo de auga. No presente, os muros do templo están edificados en laxas de dous tipos de rochas, conglomerados e pedras de gran, englobadas nunha litoloxía local denominada pedra cabaleira. A mineraloxía desta rocha pódese apreciar nas seguintes imaxes. Nesta imaxe vemos os sedimentos que conforman as rochas da zona. Nas rochas vemos que van dende que ten os sedimentos máis grandes, PC1, ata que ten os restos máis pequenos. Case como a arxila, PC3C. Nas imaxes PC1 a PC3A son conglomerados, e nas imaxes PC3B e PC3C son de pedra de gran. Os minerais que unen estas rochas son as goetitas e as hematitas, nas cales o ferro é o pegamento que as une. A nosa aventura non remata aquí. Grazas ás novas ferramentas dixitais podemos simular como vai ser modificada esta fermosa paraxe dentro duns 300 millóns de anos. Así, coa axuda da aplicación de IA Google Gemini, observamos como nos primeiros millóns de anos a erosión continúa, desmantelará as montañas do macizo ibérico, onde está Quiroga, o río Sil deixará de existir tal e como o coñecemos, e o val colmatarase ou elevarase por novas presións tectónicas. Tamén a placa africana continuará empuxando cara ao norte, terminando de pechar o mar Mediterráneo e creando unha inmensa cordilleira montañosa similar ao Himalaya no sur de Europa. Posteriormente, o Océano Atlántico comezará a pecharse, unindo de novo América con Eurasia. Dependendo do modelo xeodinámico que ocorra, o terreno de Montefurado terminará atrapado no interior dun novo supercontinente, Panxea Última, ou Neopanxea. Neste modelo, o Atlántico péchase. A Península Ibérica quedase esmasgada no interior da gran masa continental, moi lonxe da costa. O terreo de Montefurado pasará de ser unha zona húmida e temperada a formar parte dun interior continental árido, desértico e con temperaturas extremas, rodeado de colosais cadeas montañosas nacidos do choque entre continentes. A masía. Se o Atlántico segue a expandirse e péchase o Pacífico, os continentes fusionaranse no Polo Norte. Neste escenario, o terreo desprazaríase cara a latitudes moito máis setentrionais, quedando probablemente sepultado baixo enormes capas de xeo polares. E ata aquí o noso vídeo explicando a historia e o futuro do terreo da zona da igrexa de San Miguel de Montefurado. Esperamos que vos haxa gustado. Moitas grazas.